A Casa Consistorial de Boiro acolleu o acto central do 8M no municipio. Consistiu nunha homenaxe ás mulleres de Cimadevila, protagonistas dun mural que recolle a historia destas emprendedoras que tiveron un papel destacado na industria téxtil da época. E son historias pequeniñas, parece, que non teñen importancia, pero ao fin son as que construen un lugar como é Boiro, unha identidade como pode ser a de Cimadevila, e tamén as que son historias que nos construen a nós como mulleres, hoxe 8M, hoxe un día de reivindicar, pero tamén un día de celebrar o celebrable. E o celebrable é que temos aquí a tres veciñas cunha historia importante para todos nós que queremos coñecer. Tres delas tomaron a palabra para contar a súa experiencia como traballadoras nun momento no que as mulleres estaban principalmente dedicadas aos cuidados, tarefas que tiveron que compaxinar, marcando os primeiros pasos cara á conciliación. Pois había que buscar tempo para todo, si queres seguir adiante, si queres ter algo. Si non, xa sabes o que pasa. Se non se traballa non se pode vivir. Tras o coloquio coas senlleiras de Cimadevila tivo lugar a lectura de varios manifestos. As representantes de Ámbar e Amicos fixeron fincapé na dobre discriminación que sofren por ser mulleres e discapacitadas, mentres que Cruz Vermella reivindicou a igualdade de oportunidades. Sufrimos unha dobre discriminación. Somos mulleres e somos persoas con discapacidade. Este ano queremos reivindicar que tamén somos mulleres, que queremos que se nos teña en conta nos mesmos movimentos que as mulleres sen discapacidade. O acto estivo acompañado pola música e voz da pianista Ruth García.